antes de meternos xa no que foi o levantamento, penso que debemos contextualizar o que foi a Galiza da época, non? En 1846, Galiza, como o resto do Estado, vivía baixo o réxime da Constitución de 1845. A diferenza de outros períodos anteriores, a Constitución do 45 era un réxime bastante autoritario. Prácticamente era unha ditadura baixo o réxime do general Ramón Narváez. Como vos dicía, era un réxime bastante autoritario, que impedía toda a alternancia política. Daí, o Partido Progresista, que fora apartado do poder 3 anos antes, en 1843, só lle quedaba os pronunciamentos, os levantamentos militares para acceder ao poder. Os pronunciamentos é un feito moi típico do liberalismo español do século XIX e veñen determinados sobre todo polo que vos dicía, pola dificultade do regime político, aínda que liberal, para favorecer a alternancia política. A diferenza dos golpes de Estado, que foron típicos do século XX, os pronunciamentos distínguense destes en que hai unha primacía sobre todo do elemento civil. Hai militares actuando, pero sobre todo o elemento civil é o que predomina nestes pronunciamentos. E moito de pronunciamento vai haber no movemento galego de 1846. De feito, empezou sendo un pronunciamento. En sí, o pronunciamento comezou na cidade de Lugo, o 2 de abril de 1846, pola sublevación do rexemento de Zamora que comandaba Solís. O rexemento de Zamora estaba situado na cidade da Coruña, e o goberno de Madrid, sospeitando xa de que se iba a sublevar, ordenou que saíra de Galiza. O que pasa é que, cando este rexemento estaba na cidade de Lugo, non agardou máis e sublevouse. Outro fenómeno típico do liberalismo español do XIX serán as xuntas. Que son as xuntas? Pois as xuntas é a organización política dos pronunciamentos. Unha vez que se sublevan os militares, en todas as cidades que igualmente se sublevan, comezando pola de Lugo, fórmanse xuntas. As xuntas son, como vos dicía, a organización política dese levantamento. Das cidades pasarán ás provincias e da provincia pasará a nivel galego a formación dunha xunta central. Unha xunta central galega que se vai crear en Compostela o 15 de abril de 1846. E aquí xa podemos engadir esa segunda cuestión da que vos falaba antes xunto co pronunciamento. Hai un pronunciamento político vencellado ao liberalismo máis avanzado, ao liberalismo progresista, que ven a defender sobre todo un aperturismo político. Pero neste movimento galego de 1846 vai haber tamén por primeira vez na historia unha reivindicación política de Galiza. E que na vai facer? Pois vai a facer unha serie de mozos vencellados á Universidade de Santiago, unha xeración que xa podemos denominar xeración provincialista, que se orixina aproximadamente nos comezos da década dos 40 do século XIX, arredor dunha institución que como foi a Academia Literaria de Santiago, fundada en 1840, e o que vai ser o denominador común desa xeración é a descoberta de Galiza. A descoberta de Galiza como un suxeito político, non? Todos estes mozos van promover periódicos que van se titular El Iris de Galicia, El Centinela de Galiza, El Idólatra de Galicia. Para eles Galiza aparece por primeira vez na historia como un suxeito político. Son Osneira de Mosquera e, sobre todo, o máis coñecido de todos, Antolín Faraldo. Faraldo, precisamente, vai ser o secretario desa Xunta Central Galega que se constitúe o 15 de abril de 1846. Esa xunta vai ter o seu propio periódico, significativamente coñecido como La Revolución, e este tamén, ese mesmo día, o 15 de abril, vai publicar un manifesto. E ese manifesto é perfectamente exemplo do que vos falaba hasta ese momento. Ten unha primeira parte
da reivindicación común do liberalismo español, do liberalismo máis avanzado, pero, e aquí está a novidade, ten unha segunda parte na que reivindica a Galicia por primeira vez no seu conxunto como un suxeito político. Como non é moi longa esta segunda parte, penso que paga a pena lela porque é de seu ben significativa, non? Di a Xunta Central Galega, lembrade sempre que estamos falando do 15 de abril de 1846, non? Cree también, dentro de su conciencia, que tiene otro deber que cumplir respecto a Galicia. Hasta ahora, la revolución ha sido una horrible mentira, una farsa impía. Es tiempo de que se realicen las encantadoras promesas que rompieron los falsos sacerdotes de la política, recogiendo los frutos de tanta abnegación y de tanto sacrificio. El pueblo conquistará en esta revolución lo que le han arrebatado los cómicos de los pronunciamientos, pan y derechos. Galicia, arrastrando hasta aquí una existencia oprobiosa, convertida en una verdadera colonia de la corte, va a levantarse de su humillación y abatimiento. Esta Junta, amiga sincera del país, se consagrará constantemente a engrandecer el antiguo reino de Galicia, dando provechosa dirección a los numerosos elementos que atesora en su seno, levantando los cimientos de un porvenir de gloria. Para conseguirlo, se esforzará constantemente en fomentar intereses materiales, crear costumbres públicas, abrir las fuentes naturales de su riqueza, la agricultura y el comercio, y poner en armonía con la época y los hábitos y las ideas que dejó una sociedad decrépita, fundada sobre la ignorancia, despertando el poderoso sentimiento del provincialismo y encaminando a un solo fin todos los talentos, todos los esfuerzos, llegará a conquistar Galicia la influencia de que es merecedora, colocándose en el alto lugar a que está llamado el antiguo reino de los suevos. Que la espada de Galicia haga inclinar de una sola vez la balanza en que se pesan los destinos de España. Gallegos, la Junta Superior Provisional no vacilará en asegurar que, contando con vuestro fuerte apoyo, logrará que nuestra provincia sea temida y respetada por nacionales y extranjeros. Patria y libertad. Santiago, 15 de abril de 1846. Podedes ver aquí, isto é tremendamente novidoso, porque é o que está marcando a diferenza deste levantamento con pronunciamentos anteriores. Hai unha clara reivindicación política de Galicia, non? O pronunciamento, finalmente, o pronunciamento na súa vertente militar vai fracasar pouco despois do encontro de Cacheiras ás aforas de Santiago, e as tropas de Solís na súa retirada cara a Compostela acabarán cercadas en San Martiño Pinario, no convento de San Martiño Pinario, e finalmente obrigadas a renderse, non? O que pasou despois xa é coñecido. Os principais xefes militares do levantamento serán fusilados en Carral pouco despois. Cal é a importancia deste movimento? Pois é moi importante porque está sentando as bases de todo o que veu despois, non? Evidentemente hai unha influencia directa nos futuros líderes galeguistas. O primeiro deles é Murguía, que foi testemunha el directo daquela un rapaz de 16 anos. O seu pai tiña a súa farmacia na que hoxe é a Compostela Praza de Cervantes. As tropas de Solís na súa retirada cara a Compostela pois loitaron por esa zona e Murguía foi testemunha deses enfrontamentos, non? E así quedará na súa memoria, non? Só 10 anos despois destes acontecementos, en 1856 celebrarase o banquete de Conxo, non? Que é continuar. Se a aposta dos provincialistas no 46 foi unha aposta polo liberalismo máis progresista, 10 anos despois xa é unha aposta decidida polo liberalismo e pola democracia, non? Finalmente hai unha clara proxección cara ao regionalismo e sobre todo cara ao nacionalismo, non? Que recollerá o seu testemunho nos famosos mártires de Carral, non? E tal será a súa proxección que mesmo influiu nas comunidades galegas emigradas
en América, non? A importancia da xeración provincialista está no feito de que eles foron os primeiros, foron os que puxeron a andar, por así dicilo, o movimento nacional galego. Así o recoñeceu o propio Manuel Murguía no seu libro Os Precursores, significativamente chamado Os Precursores, non? Nacionalistas e regionalistas tiñen alguén en que mirar, os propios provincialistas, pero os provincialistas partían de cero, de aí ao seu mérito, non? E penso que así podemos sintetizar o que foi ese levantamento, revolución, lle podemos chamar, galega de 1846. Antes de rematar, gustaríame tamén, celebramos este ano, en 2007, o 171 cabo dano deste levantamento galego do 46. E celebramos tamén o 40 aniversario da publicación do libro do profesor Barreiro Fernández, que aínda é hoxe o que casi mellor estudia as implicacións políticas e sobre todo o levantamento militar, non? Paga a pena, 40 anos que pasaron, volver a recuperalo, volver a ler un libro que nos fala destes acontecementos tan importantes para o noso país. Grazas. E xa tempo de erguer a liberdade, de sair deste noxe, deste abismo, pra poñer en outo a dignidade, a ir a rebelión, o inconformismo. É tempo preciso pra se alzar, de enterrar dunha vez a tiranía e erguer a nosa fe como un cantar, pra traguer a pureza e alegría. É o tempo do combate, do clamor, da afirmación enteira máis varí. É o tempo do incendio abrasador, baixo este ceo purísimo de abril.